Este feito parece que xa algo habitual na cidade, porque os suministros eléctricos volveron a fallar esta fin de semana unha vez máis. Nesta última ocasión foron os veciños e comerciantes de Eduardo Pondal os que sufriron cortes de luz mentre se celebraba a final do Mundial de Baloncesto, unha avaría que lamentou esta mañá a voceira do Goberno municipal. Volveremos a insistir e a reclamar as posibilidades, porque fronte ao que eles argumentan de que están dentro desas marxes permitidas, o que non ten ningunha xustificación é que estos cortes se dean xusto nun período de tempo tan concentrado. Polo tanto, seguimos sendo firmes con Naturgy, non podemos aprobar ou non podemos dar os parabéns a esta empresa que, malia que se comprometeu a facer estas obras, pois parece que non ten eficacia. O certo é que, a pesar das chamadas de atención que o Goberno municipal fixo á empresa responsable do suministro eléctrico, os cortes de luz volveron a producirse, e unha vez máis afectando a miles de clientes. Por iso o malestar na rúa é palpable, tanto por parte dos veciños como dos comerciantes. Hombre, nos afectou porque tuvemos media hora sin corriente, claro, sin corriente non podemos traballar, non hai luz no local, os secadores non funcionan, e foi todo o que pasou. Tuvemos que os clientes, claro, moitos deles se foron e outros esperaron a que viñera a luz. Afectó mucho a toda la zona, a todos los negocios, padecemos muchísimo problema ese día porque fue un corte muy prolongado, no era el clásico corte de 10 minutos, duró casi 3 horas y media el corte. Y a nosotros nos cogió en plena faena a la 1:30 hasta las 4 e algo ya non vinen a luz e tuvimos muchísimo problema. Durante o inicio do partido de baloncesto houve 3 cortes continuados de luz e ademais moi rápidos e que claro, que de repente pois se tiñas calquera tipo de electrodoméstico encendido, pois provocaba que tiveras que, bueno, pois que reiniciar o que fose, non? Un ordenador ou calquera outro tipo de material. Entón, claro, que evidentemente a xente ademais se queixaba, se escoitaban en toda a rúa como a xente se estaba queixando de, claro, dos cortes de luz permanentes. A semana pasada estivemos casi unha hora sen luz e a verdad, a semana pasada non, pero a anterior que ímonos a pantalla do ordenador. Estivemos sen poder cobrar, sen poder pasar tickets, a verdad que sí que nos afectou. Perdes clientela, tes un horario de apertura non o poder facer, e despois o máis complicado, o máis grave nestes casos sería que se chopea un forno, a quen lle reclamas? Vas a Naturgy, Naturgy mándate ao Concello, o Concello xa andan dun lado para outro e non é normal, vamos. Teñen que poñer unha solución xa, porque non é, digamos, unha vez cada ano, as últimas 2-3 semanas, nun día tuvemos 4 cortes, no outro día tuvemos 2, o máis largo foi o outro día que tuvemos casi 40 minutos sin luz. Se non hai luz, non hai nada. Non podemos dar nin café, nin absolutamente nada, solo bebidas. Pero, bueno, que a xente normalmente, sobre todo, coincidiu no cambio entre a hora do café e a hora da comida. Entón non podíamos dar nin café, nin comida. Entón, bueno, estábamos un pouco cos brazos a ver cando veña a luz, pois podemos traballar, senón non. Hubo xente que marchou. E mentres os representantes de Naturgy aseguran que Pontevedra conta cun dos mellores servizos de suministro eléctrico de España, aos veciños e comerciantes da Boa Vila non nos queda máis que sacar o humor fronte a esta situación.